Boa tarde a todos e a todas. Unha vez máis, cando falamos dunha situación como a risca, queda claro que estamos ante un goberno inmune ao sufrimento da xente e impasible ante as necesidades. Un goberno que só se move cando as necesidades atanxen directamente a militantes do Partido Popular ou a financiadores do Partido Popular. Porque senón non se entende que unha situación que se ve repetindo nos últimos tres anos ao respecto de retrasos da risca non se teña solucionado. E mire, na mentras eu vou a facer esta intervención, mentras debatimos esta situación, en Galicia, dúas familias van a solicitar a risca. Na mentras debatimos esta cuestión. Dúas familias que a día de hoxe non teñen para comer e por eso van a solicitar unha renda de inserción social de Galicia. Pero resulta que estas persoas que hoxe van a acudir aos servicios sociais do seu concello a solicitar unha risga, van a recibir o primeiro pago con moita sorte alá polo mes de marzo do 2015. Esa é a realidade. Vostedes serían capaces de subsistir nunha situación de falla de ingresos, de incapacidade para dar de comer aos seus fillos ata marzo de 2015. A nós isto nos parece unha situación absolutamente terrible e lamentable. Pero o Partido Popular, coa súa impasibilidade, é incapaz de tomar a decisión de dar un paso adiante e de modificar unha situación absolutamente inaceptable. E é tan inaceptable que durante a tramitación desta nova lei, que foi aprobada por este Parlamento fai moi pouco, con os únicos votos do Partido Popular, algúns xa plantexamos que era necesario implementar unha lei que eliminase este tipo de trabas, de plazos e de exceso de burocracia que impide en moitos casos que a xente cobre. E por que vostedes retrasan os cobros da xente? Simplemente porque non queren pagar. A pesar de que o señor Feijóo ven aquí a decir de contigo que o PP e o goberno galego paga as facturas. Paga as facturas cando a factura é reclamada pola banca, pola multinacional. Cando é unha factura dun dereito como pode ser a risga reclamada por unha familia que non ten para comer esta noite, esa factura non se paga. Esa factura se agocha nun caixón e se esperan 6, 7, 8, 9 meses para abonar a esa xente esas cantidades. E xa se dixo hoxe nesta tribuna, o dixo o propio Valedor, e hai documentos constantes onde o Valedor reclama esta situación. En Vila García, unha rapaza abandonou a folga de fame despois de mes e medio este fin de semana e tuvo que recorrer ao Valedor e foi o Valedor que lle exixiu a Xunta que paga efectivo o pagamento desa axuda. Pero vostedes, ademais, que din que son leguleiros que cumplen as leis, é falso. Non cumplen as leis. O que fan vostedes é manipular as leis para os seus intereses. Porque a propia norma aprobada neste Parlamento deixa moi claro cando se interrumpen os plazos para non pagar a risca. E vostedes, que dicen esa lei, que se interrumpirán o plazo de dos meses que ten a Xunta para contestar estas actuacións, se interrumpirán sempre que haya un requerimento de nova documentación. Pero vostedes lle fan un requerimento a xente desa nova documentación unha vez pasados os dos meses. Por tanto, están vostedes fora de plazo requerindo unha documentación e paralizando un plazo de forma absolutamente irregular. E todo isto, que podría ser unha anécdota, para non ser un drama. É un drama, porque só en Galicia, desde que vostedes gobernan, pasamos de 4.500 persoas que cobran a risga a máis de 9.300. E non estamos falando de persoas, estamos falando de familias. E se contamos esas familias que non a perciben, porque vostedes non a tramitan neste ano, apenas resolveron todavía o 10% das solicitudes que chegaron á Consellería, cal é a situación? Estamos ante unha parálise inaceptable. Pero vai ser tan inaceptable porque esta é a única política social que aplica o Partido Popular. O Partido Popular non cree na xusticia. Non cree na xusticia social, cree na limosna. E aplica a única política social que entende que é esta limosna que é absolutamente insuficiente. Pero aplica como eles queren, é dicir, cos plazos que vostedes queren e as persoas que vostedes queren. O digo porque é absolutamente inaceptable que de cada unha das 10 solicitudes que se fan se atenda solamente un que vai de ano. Esa é a situación. E por eso nosotros presentamos unha enmenda para que se recolleta o dereito desde o primeiro día. Desde ese día que a persoa chega a cola dos servicios de un concello a decir que quere e necesita unha axuda, que todavía non sabe ni siquiera calé, pero desde ese momento, desde a primeira solicitude, se ten que abonar. E non come agora que non se abonan con esa cantidad de atrasos. Pero queremos ir máis alá desa enmenda. E neste Parlamento chegará en algún momento esa iniciativa que se está recollendo en todas as calles deste país para unha renda básica universal, que non se sea por unidade familiar, que se sea por persoa e que dignifique a vida neste país. Non se o dixemos fai moito tempo. Non basta con sobrevivir. Neste país a xente non pode sobrevivir. Ten que vivir con dignidade. E para vivir con dignidade non se vive con unha renda básica como a que vostedes plantexan de unidade familiar, que non chega aos 300 e pico euros e que non quita a xente da ruína e da pobreza.
Pero é tanto así que incluso as outras cousas que ustedes deciden que non queren tanta renda básica porque o objetivo é generar emprego, o que se olvidan é que xa neste país un 25% das persoas que estaban xo limiar a pobreza ten emprego, ni siquiera o emprego xa garantiza sair do limiar a pobreza. Por tanto, ustedes son impasibles ante o sufrimento e eu pido que por dignidade pensen que farían se hoxe vamos ao Concello a solicitar a Nesga e saben que non a cobrarán ata marzo de 2015, se serían capaces de dormir tranquilos e non chegar e empezar a chorar a todos os fillos que non poden ni siquiera a final esta noite.